non sei vos, pero eu teño moitísima curiosidade por volver aí con Fátima Santa Comba, porque nos deixaches en Ascuas, compañeira, con esa cabaciña de Teresa, que estamos aquí facendo cábalas de canto mide, porque é unha barbaridade. Contanos, compañeira. Rocío, mira, vou vos dicir, chamoume miña nai, xusto despois e díxome, eso é unha calabaza, non é un calabacín, unha cabaciña. Non, mamá, non, vouche dicir agora, aquí en directo, isto é un calabacín, unha cabaciña en galego, o que pasa é que ten este color. Que tal, Teresa, como estás? Hola, moi ben, e ti? Bueno, perfecta, estou perfecta porque me trata Teresa e o seu marido. Mirade, ten este color, por que ten este color que di miña nai que é unha calabaza? Este color teno porque fui recollida o ano pasado. Ah, vale. O ano pasado. Era verde e Era verde, púxose deste color, porque co tempo vamos a desecar. Ah, vale, porque isto é unha obra de museo. Bueno, quero a ter de recuerdo. Canto mide? Mira, ten aquí Teresa 1 metro, e ímola medir en directo. Pon aí, a ver que a medimos en directo. Sobre un 28, un 29... Talla aí, ai, carai. Non, menos mal que trouxeches metro longo. Pois sí, a ver, o que pasa é que, claro, está recollido un pouco, máis ou menos, un 20... un 26, aquí en directo, e xa enseñábamos antes unha cabaciña normal, un calabacín non. Isto canto mide? A ver que ven Teresa aquí. 28. Bueno, pois un metro máis. Un metro máis. E digo, eu preguntaban tamén na casa, que lle botas, Teresa? Dinos o truco, veña. Cantas lle, bailas lle, faslle algo? Bueno, tratalas con cariño, primeiro. E o segundo, un pouquiño de sulfato de ortiga, feito aquí. Como, de ortiga? Sí. Como dis? A ver, non, Pois está sí. na xente na casa, home, quero saber que é ese sulfato de ortiga. A miña nai, espera que me poño aquí do lado. A miña nai creo que non o usa, Pois coller ortigas, botalas nun barreño con agua, darlle a volta, 21 días, hasta que non críe espuma para arriba, e despois envasalo. Iso que sale... Queda que decompós eso, unha cousa... queda líquido. Eso que queda, cada litro, en 10 litros de agua, e despois sulfatalo con el. Ala, xa vos deu a fórmula, ala, veña, todo o mundo nas súas casas agora a sementar cabaciñas, a criar cabaciñas. Despois temos aquí... Mira, Teresa, como lle dai co metro. Temos aquí, antes de despedir, imos ver as xudías, verdade? Unha verdade? judía de 36 centímetros. Jesús María, pero isto xa che dá para comer unha comida. Non, está Teresa co metro encantada, aquí todo xigante. Canto pesa esta calabaza e despedimos? Esta ten 12 kilos e medio. Miña nai querida, bueno. Despois estas 4 e medio. Bueno. Con isto tes para comer un ano. E temos as guindillas... Mira. De 22. Bueno, pois veña, esta levo eu. Pois leva. Non, home, non. Será aquí por hortalizas. Bueno, moitísimas grazas por atendernos, Gracias a vos, moi amables. E a seguir cultivando. Para o ano que ven máis. Veña, graciñas, Teresa. Compañeiros, nada, que me vou levar esta guindilla, carai, que grande, para casa. Estamos